Derecha 1, se pierde el rasante a fondo. Fondo, 80 metros. Derecha 2, larga. Pois a miña pasión, desde moi pequeniño, fará sobre 30 anos, había unha subida pola miña aldea, pasaba por ali, a subida a Vinseiro, sí, fará sobre 30 anos, e bueno, quedei enamorado como subían os fórmulas, os coches por ali, bueno, a mí sempre, de toda maneira, sempre me gustou moito a gasolina, xa de pequeno andaba con unha moto destas de monte, e sempre me gustou moito o mundo este da gasolina. Pois o meu primeiro coche foi un buggy que eu fixen. Tamén fai moitos anos, teria 14, 15 anos, construíno todo con un motor de R8 TS. Bueno, corrín slalom daqueles que había antes, facían a organización das festas, e tamén sempre quedaba moi arriba. E despois, bueno, xa o GT Turbo Rojo que teño, o Lerida M, era un coche de calle que eu fui un pouco a pouco preparando pa correr en rallies, e o que me dou moitas satisfaccións. Pois, sí, estuve a punto en varias ocasións e vou intentar por facelo, que é un coche, a pesar de ser un coche de 30 anos, penso que se lle dá sacado moito partido, levando ao límite. Sí, este coche é un dos problemas máis graves que ten, o mantenimiento que ten, porque así que se lle moito, entonces claro, o coche, pois, tens que estar continuamente encima del, cambiando frenos, cambiando os colectores de escape, queimos, 50.000 cousas, e ten un mantenimiento moi, moi caro. Non envidia nada a moitos Mitsubishi que están correndo o galleo. Pois, plantear, será polos medios que non hai, entonces non o planteé, pero sí que me gustaría correr con un coche competitivo e gañar máis fácil que o R5. Para quedar aí arriba co nivel que hai aquí en Galicia, tes que ir moito a cuchillo. E así que me gustaría cambiar de coche, pero o problema que terán moitos é o presupuesto. Eu estou correndo sinceramente polo que a conta do meu bolsillo, prácticamente os patrocinadores pouco che poden aportar porque está moi complicado. Hai moitas empresas que non lle han pagado nin os obreros para darche a ti, pero bueno, algún teño e tamén teño algún de vello que tamén gracias a eles pois tamén se fai máis fácil de poder facer o campeonato gallego, pero o presupuesto máis tal é o meu, o que eu gano pois vai todo para aí. Pois a verdade é que as copas de promoción é unha cousa, vexo unha cousa moi positiva, porque eu sempre salía moi atrás nas clasificacións, e iso penalizábate moito, entón as copas de promoción, se quedas ben, pois sales sempre arriba. E bueno, tes os teus premios, o único que vexo que salen moi caras as rodas. As rodas, a verdade, que é unha barbaridade, o meu coche queima moita roda adiante, ese é o problema, que costa moitísimos cartos as rodas, e non se dá, pero sí que a copa vexo ben. Pois, casi que me quedaría pois co Botafumeiro do ano pasado, que a pesar de levar un pistón roto o motor, acabamos cuartos, e foi un rally que costou moito traballo acabar, e acabar cuarto pois non estuvo nada mal. Teño quedado máis arriba, como no Narón este ano, segundo e terceiro na Ulloa, pero bueno, quedaríame co Botafumeiro do ano pasado. Pois eu tuve moitos, pero o peor con diferencia foi o Rally do Cocido de fai 2 anos, cando no último tramo, nun cruce, caímos unha roda, estaba o puente fisurado, e caímos unha, perdemos unha roda, e fun así polo tramo del Nace, ca Guardia Civil detrás, en perdir de escolta, e bueno, foi moi, quedei moi fastidiado, porque me fastidiaron o rally, estábamos, na general estábamos quintos, na Pirelli me parece que estábamos primeiros. Quedei moi fastidiado. Pero bueno, foi o peor con diferencia. Eu penso que as cousas nadie che regala, penso que as tes que gañalas, tes que facer algo para que a xente teña afición. Bueno, eu penso que é polo espectáculo, polos tempos que salen, con un coche tan bello, e penso que ese é o motivo, pero bueno,
é bonito ter así a afición que tes, que te axuda a estar aí. Axuda a estar aí, a animarte sempre, e iso é moi bonito. Eu sempre agradezo a afición, sempre, porque teño moita.